A oposición saiu a palestra esta tarde, pero a resposta do goberno local de Vilagarcía xa se producía esta mañá. A tenente de alcalde Tania García era encargada de lamentar a actitude dos grupos da oposición en toda esta polémica que xurdiu co emprazamento do centro de saúde. Interésalles máis que ao goberno lles saian malas cousas que os vilagarciáns disfruten dun centro de saúde acorde ás necesidades dunha cidade como Vilagarcía de Arousa. Unha demanda histórica. E no centro do furacán o famoso informe policial sobre a accesibilidade da parcela da antiga comandancia. Foi a propia Tania García que asegurou que ese documento xa estaba en mans do Sergas, algo que negan dende o Servizo Galego de Saúde. Hoxe a socialista asegurou que a orde estaba dada e que ela pensaba que xa fora executada. Asumo o erro en todo caso en primeira instancia como alcaldía, son a tenente de alcalde, de non remitirse, de que non se remitira, de non controlar que ese informe se remitira. Agora, mentir en ningún momento, porque eu son sabedora de que o alcalde manda esa instrucción. En algún momento da cadena de mando, pois ese informe non se remite. E defende que o informe non observa problemas de tráfico pro ambulatorio na Mariña. García argumenta que o problema do paso de trens de mercadorías vai estar sempre presente, xa que atravesa a cidade. Ese problema de tráfico ímolo ter sempre esa conexión. Poderíamos non telo, construindo o centro de saúde en Carrilo en Bamio, pero entón terían o mesmo problema o resto da ciudadanía de Vilagarcía para acceder ao centro de saúde. E esa é a única salvedade. Ademais, a tenente de alcalde salienta a boa sintonía entre Concello, Xunta e Autoridade Portuaria para a creación do novo centro de saúde. Pon en entredito en especial o papel do PP local que esta tarde escenificaba a súa unión nesta causa co resto de partidos da esquerda. A socialista mosábase sorprendida pola unión preguntando se os populares vilagarciáns están do lado de Fajardo, voceiro de Vilagarcía en Común, ou de Comesaña, conselleiro de Sanidade.